Hay un elemento común moi negativo en no que son as diferentes experiencias, é dicir, hai unha especie de rivalidade, de competitividade entre experiencias que non debería de ser tal, porque en realidade son moito menos antagónicas do que parece. Por poñer un exemplo, un pode dicer, vale, agora o que hai que facer é a independencia de Cataluña, votar as CUP e tal, e outro te ven e te dice, pois non, o proceso constituén e temos que tirar por aquí ou por alá. Aquí pode pasar, a xente dice, bueno, pois Anova agora é a organización para partido, movimento que se ten que inventar e tal. En realidade, e claro, isto, por exemplo, pois, a priori non encaixa, digamos, co que fai a PAC, non? Creo que hai que vencer, por tanto, as visións egocéntricas ou de narcisismos colectivos múltiples e que só miran para o propio proxecto. Hai que sair un pouco da e confiar, é dicir, hai que buscar unha forma de produción de discurso simbiótica, na que o que está facendo o outro é complementario. Isto é curioso porque, por exemplo, a PAC si consegue ser simbiótica, é dicir, todos saben que a PAC está moi ben e todos ninguén se atreve a atacar a PAC, non? Evidentemente porque o fai ben, claro. Entón, a PAC ofrece simbiose. O que chama moita atención é que outros non ofrecen a simbiose que a PAC ofrece recíprocamente, senón que o que ofrecen é subalternizar a PAC en aras dunha centralidade, dunha primacía doutros proxectos. Volvemos de novo a un problema central na gramática política do réxime dos últimos 30 anos, o feito de que a política de movemento é vista desde a subalternidade, do chabolismo político. Non, eso é unha cousa que fan os parroflautas, eso é unha cousa que, en fin, si, sí, as xentes desesperadas. O feito de os movementos como moito para o que sirven é para detectar problemas sociais. Claro, isto é non só non entender nada da xencia, da súa configuración, é que tamén é non entender nada dos ciclos de políticas públicas. É dicir, os movementos actualmente traballan na elaboración da xencia, na implementación da política, na avaliación e seguimento da política, a política de movemento hoxendía, se un quere cadros técnicos, onde os atopa? No, no, nos partidos, ou, é dicir, un informe de Ecoloxistas en Acción é moito máis riguroso que calquera informe dun área de medio ambiente dun partido político.